Deporte e solidariedade volverán a ir da man en Noia, esta vez grazas á iniciativa do Noia Portus Apóstoli, a través do seu torneo de Nadal. A actividade que se desenvolverá nos polideportivos Agustín Mourís, Alonso Rodríguez e a Barquiña reunirá un total de 37 equipos de categorías dende biberóns ata xuvenís, chegados dende diferentes localidades galegas. Como ven sendo habitual, o torneo ten unha dobre finalidade. Por unha banda, fomentar o deporte de base, e por outra, recadar o máximo de fondos posible coa venda de rifas para o sorteo de diferentes agasallos doados por comercios da vila, que serán destinados á Cruz Vermella local. O que vamos a intentar é, a través das colaboracións de distintas entidades e casas comerciais de Noia, pois facer uns sorteos ao longo de toda a xornada de mañá a beneficio de Cruz Vermella. Tamén cada neno ou cada nena que participe neste torneo de Nadal traerá distintos produtos de limpieza que se distribuirán por parte de Cruz Vermella de Noia por aquelas familias pois que teñan menos recursos da comarca. Un xesto o solidario, que agradecen dende Cruz Vermella. Nos desde a Cruz Vermella queremos agradecer esta iniciativa ao Club de Fútbol Sala Portus Apóstoli, xa que a través da recollida de produtos de hixiene do fogar, pois poderán ser beneficiadas moitas familias vulnerables da nosa comarca. Tamén agradecerlle a iniciativa da venda de rifas, o que supón pois aportar unha cantidade económica para a realización de nosos proxectos sociais que realizamos aquí na Cruz Vermella. Na iniciativa colaboran diversas entidades, entre as que se atopa tamén o propio Concello. Que ademais desa actividade deportiva supón unha acción solidaria que se pretende colaborar ca Cruz Vermella, que ademais demostra ao longo de todo o exercicio a colaboración en distintas actividades, a súa presencia tamén ao longo da tempada en distintas actividades non só do Noia Fútbol Sala, sino tamén en distintas actividades que se desenvolven ao longo do término municipal e dentro do propio Concello. Dende a organización do torneo destacan tamén a importancia desta actividade de cara á promoción hostaleira e turística da vila, xa que se prevé unha afluencia dunhas 1.500 persoas a este torneo.